Hoxe traemos a primeira publicación dunha nova editora titulada Rodolfo e Priscila, calificada por eles mesmos, os propios editores, como editora indecisa. Esta primeira publicación é un libro de debuxos de Berta Dávila que vai acompañado con textos de Carlos Meixide. Pero o texto, digamos que vai ao principio, ten un fío conductor, vai contando unha historia e a continuación van os debuxos de Berta Dávila. É un percorrido pois, dunha viaxe feita a Nova York e aí imos vendo pois, o que les van descubrindo, primeiro con texto e logo con ilustración. Pequeno álbum de Nova York en inverno.